Cada euro que vaya para esta maquinaria de destrucción é un euro que deixaremos de pôr no ensino, na sanidade, na dependencia, na seguranza social, nas pensións e na vivenda. Por moita bandeira española que nos queiran pinzar no ceo, compañeiras e compañeiros, por moita parafernalia que despreguen, este desfile segue a ser alleo ás prioridades reais da xente desta cidade e no conxunto da clase traballadora galega, mas sobre todo continúa a ser incompatível coa defensa dunha cultura de paz. Os exércitos do imperialismo só levan morte e destrucción. Hoxe, en Vigo, eses tanques e eses fusís desfilan baixo o sol para exhibir o seu patriotismo e lembrarnos que somos un país ocupado. Se moderramos o 1º de maio, non é compatível non a guerra con o incremento do gasto militar e máis nun momento onde a carestía da vida, onde o deterioro dos servicios públicos e onde a guerra como instrumento no que o capital está querendo perpetuar unhas relacións económicos e sociais inxustas, unhas relacións entre os povos baseadas no xenocidio ou na negación dos povos que defenden os seus dereitos. A necesidade de mobilizarnos hoxe é para defender a paz contra o militarismo e para exixir que os gastos militares vayan destinados precisamente para necesidades sociais que cada vez son maiores, tanto máis aumenta precisamente a carestía de vida por consecuencia da guerra. Este desfile e todos os actos que o precederon nos últimos días teñen unha función ben precisa: normalizar a presenza militar no noso país e facer propaganda das súas actividades diante de toda a sociedade, normalizando o exército como unha institución máis. E, sobre todo, presentalo desligado das palabras que de verdade lle pertencen: guerra, violencia, destrucción, ocupación, morte. O exército español xa nos custa ás galegas e os galegos máis de 1.800 millóns de euros cada ano en impostos. E o plano da Unión Europea, o ReArm Europe, significaría sumar uns 4.800 millóns máis. Fronte á súa militarización, paz e soberanía. Nin guerras, nin OTAN, nin gastos militares. Nin guerras, nin OTAN, nin gastos militares.